Iniciamos con este acto esta terceira edición do Pontab Store, Espazo de Emprendemento, que celebrarase en Pontevedra do 22 ao 24 de setembro, cas pilas cargadas e unha ilusión redobrada para converter este evento na referencia do novo emprendemento e unha ferramenta útil para a consolidación de proxectos emprendedores na Galiza. Eu quero decir que a Universidade de Vigo está completamente volcada e implicada neste evento, porque este evento forma parte do corazón e alma da especialización do campus de Pontevedra, que é o Campus CREA, por lo tanto está incluído como un dos eventos de referencia anual para esta especialización intelixente que estamos facendo nos campus universitarios na nosa universidade e en concreto en Pontevedra en torno á creatividade. Nós como Concello donde o espacio público ten unha grande importancia e somos vanguarda a nivel internacional da recuperación do espacio público, queremos tamén levar ao espacio público unha cuestión fundamental que é a capacidade de creatividade, de emprendemento que teñen as empresas, os novos emprendedores en Galicia, non? E queremoslo facer na rúa, para que se vexa que somos unha potencia tamén e somos vanguarda tamén no emprendemento, non? And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, Lord. The way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with them curls like a Bugatti, I just wanna drive, oh. And girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh. Round and round your love, it winds me up like a hula